O BNG Comarcal acaba de presentar unha moción en todos os concellos de Deza. Esta moción trata sobre da reducción do orzamento para o vindeiro ano en cuestión de educación nun 7%. O preocupante desta caída é que afecta de forma moi directa a partida de investimento, xa que existe unha reducción drástica que pode chegar a poñer en perigo a conservación e mellora dos centros de ensino públicos. A semada reducción é moi significativa en partidas que teñen como destinatario directo o alumnado. De feito, as bolsas para aprendizaxe de idiomas sofren un recorte do 35%, as bolsas de realización de prácticas en empresas de formación profesional en máis dun 52% e as bolsas para alumnado universitario preto do 50%. Destacando tamén o elevado recorte que sofren as axudas ás AMPAs para a xestión dos comedores escolares que chega a un 35%. Pode implicar que en moitos centros o servizo do comedor chega a estar en perigo. Non obstante, e como mostra da liña política que segue o PP da Xunta, a mesma consellería reserva 2 millóns de euros para cambiar os libros de texto de galego a castelán para o próximo curso.